¡Qué frío hay! È inverno ed hai frio. Pongo abrigo, pongo abrigo. È inverno ed hai frio. Pongo abrigo, yo gorriño. È inverno ed hai frio. Pongas luvas, pongas luvas. È inverno ed hai frio. Pero ti estás quentiño. Coa bufanda, coa bufanda. Coa bufanda e coas botas. Coa bufanda, coa bufanda. Hay frío y no se nota. ¡Qué frío hay! È inverno ed hai frio. Pongo abrigo, pongo abrigo. È inverno ed hai frio. Pongo abrigo, yo gorriño. È inverno ed hai frio. Pongas luvas, pongas luvas. È inverno ed hai frio. Pero ti estás quentiño. Coa bufanda, coa bufanda. Coa bufanda e coas botas. Coa bufanda, coa bufanda. Hay frío y no se nota. ¡Qué frío hay! È inverno ed hai frio. Pongo abrigo, pongo abrigo. È inverno ed hai frio. Pongo abrigo, yo gorriño. È inverno ed hai
nunca cando é o Nadal. Aí tes a merenda, ti primeiro come. É o Nadal, a festa dun Deus feito home. Eu xa o sabía. Un anxo que baixa, a Virxen María. Estaba na casa, lona Xudea, cando de repente a luz alumea. María, bendita ti sexas. Un anxo do ceo, di o que desexas. Abrirei a porta e logo falamos, si es que non te importa. Vas ter un neniño, pois penso tratalo con moito cariño. Iso sei no ben. Pois agora contame que ocorreu con Belén. San Xosé e María ían de viaxe, mais ninguén quería darlles hospedaxe. Posadero, posadero, abrid a porta. Quero... Tanta presa, quererías que fora xía. Sinto moito, eu xa pechei a cociña. Quero pedirche un favor, miña esposa está preñada, xa tivo a primeira dor. Non me fales da túa dona, non te estigues a parir. Eu non son unha comadrona. Se non ten axuda, pódese morrer, pronto, axiña pronto. Eso que penso? Tedes moito conto. Que xa vai parir, mesmo na túa porta. Deixese a mí, desme xa farto. Non pareces ti o que está de parto. Se síntese mal, mellor cales para un hospital. Xosé, non supitas, sé camiñando. Me cachis no demo, estou me enfadando. Mírala, unha casa. Probarei de novo, a ver o que pasa. Ai, que xa ven o neno. Agora un chisco pequeno. Pedirei a ver a xente un pouquinho de agua quente. Se presta nosas tesoiras. Como sodes as mulleres, tesoiras, para que as queres? Non estaría nada mal. Os homes que nunca entenden o cordón umbilical. Mellor imos calar. Se segues falando diso, teño medo de desmayar. Paréceme que tes febre. Pois ninguén nos dá collido. Nacerá neste piso. Rapaciña, ti calcula, a Virxen e San Xosé, un boi vello e unha mula, unhas poucas pallas mornas no berce do neno rei. O que pensas xa o sei, a mula botaba lento e o neno fica contento. E o boi lobo, que facía? Agarda un istre a cabo. Era un boi insecticida, matar moscas co seu rabo. Un anxo a máis de 1000 cores chegou onde os pastores. Pastores, despertade, naceu a súa majestade. Contanos o sucedido. O fillo de Deus nacido. Onde dices que foi? Podes darnos máis detalles? Aquí mesmo, nestes valles. Compañeiros, naceu o fillo do ceo. Non penses calar, rapaz! Iso é o que ti dis, pero escoita, non che creo. Viva a divina criatura! Imos todos a adorala! E xa ten nada nin falada! Quen teña pernas, que corra. Deixade chamar, carallo. Ten a borra! Ten a borra! Parade xa de roncar, que témonos que marchar. Un ancho baixou do ceo, e todos vos, dele creo. Isto é desolador! Canso nin te demo, neno! Iso era un ufo, che digo! Se completa o valor! Ti ves cousas por idiota, de darle tanto amor. E non te pasa nada. Que Vai a facer un capache! non compretedes o arte. Que a mano non se ve! Pero que cheirume, compañeiros. Pero como sei na merda. Eu que estaba a soñar, que era Shakira bailar. Guaca, guaca, Vos chamareis pastores, naceu o Cordero de Deus, e non digo coidadores. Zagales, chegou a hora de seguirme sen demora. Por máis que brota, ese branco non se nota. Ti que represente usas? Pedra e xugo para faldas, xugo e pedra para blusas, calzoncillos e calzóns a forza de restregóns. Que enormes meus carrís! De volta xa na túa casa bebes leite con anís.
xa son unas balconas, unas tolas e unas luxas. Que se o calor, que se o frío, o gallarse que se o río. O que unha servidora prefiro na lavadora. Que desastre! O meu marido deixa o pescozo perdido. E xura que frota con xabón, mas eu penso que o meu home é un porcón. Mentras hago os seus gallumbos, Xosué, papa, figo e chumbos. Xosué, ti xa me entendes. Eu os limpo e ti os tendes. Pídenos a aí enfrente, iso está cheo de xente. Nenos, nenas, pais e nais, mestres, mestras, xentes de todas cores. Os de Ludi, Os mellores. mulleres, deixa de todos, eso se porta a lagarta. Eu polo menos non tardo. Xosué, deixa un figo. Non papes todos, te digo. Na noite daquel Nadal, overbooking no portal. Houbo que poñer asentos e non quedaron contentos. Que devolvan o diñeiro, berro un vello mariñeiro. Osana, neno Xesús, eu traigoche un petisús. Se deixades darlle un bico, o regálame un borrico. Un borrico Como a ti. Eu non trouxe na boca un neno, nin collar nin cotero. Só pude coller un figo, que a máis é la conmigo. Que vulgares e pastor, calle, calle, por favor. Comedia que te fai, este falta de você. Gentil prenda para un neno, pero tomome moito que lle quedará moi pequeno. Toma colonia asinada, Ágata Ruiz de la Prada. Eu trouxe algo bonito, por facer en putito. Eu, a máis original, traigo vos un orinal. Non é un orinal calqueira, limpa cus de tapadera. Meus súditos, o salón vai comenzar a sesión. Dúas secretarias e meigas lerán as pastichelas. Nós temos aquí reunidos por mor de Jesús nacido. Cada unha entre esta xente deberá traer un presente. Eu, fermosa panadeira, fixeñe unha dos canteira. Secretarias, ollo dato, atendede ao meu mandato. Unha roscamos cartel que era escrita no papel. O que pide nos asiente unha conta preferente. O cliente na ruína é para nós unha mina. Tomades nota completa. Imposto ao nome de Rolo xa está a conta da forma. Tomades nota completa. Da Sinacha Taceta. Pois eu xa teño exposto que ninguén quede no posto. Non lle regaléis nada. Sofía da miña espada. Soldados, a miña tropa. As señas de Tollóns. Se non mates o neno, quedaredes en calzóns. A ordenanza vendrada. E se non me obedecedes, a farei con vos imparada. Mira como temblo, Maruxa, mira como temblo. Eu son Herodes. Mande e ordeno que me leve a contar a morte do condeno. Sempre coa mesma teima. Este rei é unha leima. Se lle escoce a morrana, tíranos por la ventana. Se que lle deu o sobaco, este Herodes se controlamos. Se que lle doe a barriga, cóiganos aquela viga. Este toro de remate vai facer un disparate. Farei que a sangre chova, me caí na Mazonova. San José, María. Que? Quen é? Tedes que marchar. Herodes o tolo queremos matar. Pero, que o que fixeron? Non temos motivo, tampouco dereito. Marchad agora mesmo a esta outra nación, que todo deserto é un faraón. Vou despertar o neniño, todavía non son as 6. Mellor por ellos criados. Alertados pola estrela, tres monarcas van tras ela. Como chámome Melchora, a miña dor non mellora. É que me tomou o cabelo o que me vendeu o camello. Pois eu, que ven a cabalo, e te
xa nin falo. Como Chao me gaspara, de sabelo non viaxara. A mí o que me trae nego, e tanto me deu de sina, a miña cabeza toda e o meu cu feito tortillo. Eu, a Xulia, de ti, pois agora comezo a botar feito de incendio. A mirra vem de máis aló daqueles montes, onde xa non quedan horizontes. Imos cantar todos xuntos, amor e paz pola terra, non a fame, non a guerra. Para nós un agasallo, un aplauso pequeniño polo noso gran traballo. Bravo!
Vivan las castañas, asadas y crudas, qué buenas que
Sonríe desde el parque, tiene blanco el corazón, mucha nieve que nos deja todo un manto de algodón, como el viento en un trineo, el invierno ya llegó. Nieve blanca, puedo ver por mi ventana, nubes altas, el invierno ya llegó. Nieve blanca, para ir a jugar me espera, hace frío, pero está muy tibio el sol. Un muñeco con bufanda, con sombrero y barrigón, me sonríe desde el parque, tiene blanco el corazón, mucha nieve que nos deja todo un manto de algodón, como el viento en un trineo, el invierno ya llegó. Un muñeco con bufanda, con sombrero y barrigón, me sonríe desde el parque, tiene blanco el corazón, mucha nieve que nos deja todo un manto de algodón, como el viento en un trineo, el invierno ya llegó. Sonríe desde el parque, tiene blanco el corazón, mucha nieve que nos deja todo un manto de algodón, como el viento en un trineo, el invierno ya llegó. Nieve blanca, puedo ver por mi ventana, nubes altas. Bailarán dúas cancións. Un fuerte aplauso para bailar. Because you're on that night that you get on International first class seat on my lap, girl, right on the bar. 'Cause I know what that girl in me
Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Get just I
Bye.